económica, ni estamos en disposición xa de prestar servicios públicos coas garantías que neste momento ten que ter a sociedade. En definitiva, o acto que acabamos de facer aí dentro e o peche que tivemos dentro coa mesa é a manifestación unánime das centrais sindicais en contra de todos estos, contra de todas as políticas. Anunciamos tamén que vamos a facer accións continuadas e rexeitamento público e desenmascaramento das mentiras que nos está a contar este goberno do PP. E hai un concepto que é o complemento específico. Teño un complemento de destino, complemento específico é o salario, hai outros máis de productividade. E hai un concepto que é un complemento específico, que cada un ten o seu complemento específico, non é para todos os iguales. Entón, ese é o que van retraer nas dúas pagas extras. Non vai haber, non vai haber complemento específico. Canto supón eso? O montante de todos os complementos específicos de todos os empregados públicos supón o canto montante de toda a masa salarial dos empregados. Ah, pero que lle supón a cada un? Moito máis. É dicir, claro, o complemento específico, primeiro, non é idéntico a todos. Podéis supoñer moito máis que un 4%. Un podéis supoñer un 4%, outro 3% e outro 7.9%. Pero o montante global... O montante global de toda a masa salarial é o 4%. O que acaban de fazer aquí é roubarnos o 4% de noso salario. ¡Ladrón! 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 Hai un recorte do 4% que se vai aplicar ao complemento específico das pagas extras dos funcionarios e un recorte similar ao persoal laboral e persoal estatutario.